Pois nos próximos minutos queremos falar dun dos grandes motores económicos que tenemos en Galicia, na nosa comunidade. Queremos falar do turismo, analizar o momento actual e tamén os retos do futuro. E para iso está connosco Xosé Manuel Merelles, que é o director da Axencia de Turismo de Galicia. Señor Merelles, que tal? Moi bons días. Bo día. Estamos rematando o ano, así que queremos facer balance do turismo. Podemos decir, señor Merelles, que estamos pechando un dos millores anos turísticos en Galicia? Desde logo que sí, con datos do mes hasta novembro, pois xa estamos en preto de 7 millóns de visitantes, o que supón un 2% máis que o ano anterior, no 2024, que foi un dos millores anos turísticos da historia de Galicia. Estamos moi satisfeitos en canto aos visitantes, ás noites que fan os visitantes nos establecementos turísticos de Galicia e, sobre todo, en canto a riqueza que xenera o turismo, a rendibilidade hoteleira xa pasa dos 480 millóns de euros, o que supón un 7% máis co ano anterior. E iso é o importante, que o turismo sexa cada vez máis rendible e sexa unha actividade cada vez máis interesante para aqueles empresarios que se dedican a ela e para toda a cidadanía. Eloi, ti faz moito turismo ou non? Por Galicia intento, pero non dou, ainda non acabei con todo, pero señor Merelles, hai veces que os galegos, non? Dice, bueno, a ver se nos vai vir moito, que non hai sitio para todos. E hai outras voces que escoitamos que dice, bueno, é que comer en Galicia tampouco é, como se suele decir, moi barato. É dicir, non sei se o noso a naturaleza do noso turismo selecciona un pouco para que non veña tamén un turismo barato, que é o que ás veces teñen medo os empresarios. Sí, é moi importante o gasto medio diario que fan os que nos visitan e os propios galegos, por suposto. Neste caso, temos que decir que nos 2 primeiros trimestres do ano medra de un xeito importante, medra por riba do 8%, de tal xeito que agora mesmo o gasto medio está en 115 euros e un visitante estranxeiro gasta 170 euros diarios. É unha cifra moi interesante para as empresas e para a economía galega, pero o que se observa de Galicia desde fora é que é un lugar onde hai un turismo de calidade e non é un lugar especialmente caro. Señor Merelles, falando da taxa turística, que é un tema, unha medida que xenera polémica, de momento é voluntaria en Galicia, non, señor Merelles? Sí, desde logo, hai que ter en conta que foi a Xunta de Galicia que, bueno, a través da lei de medidas do ano dos orzamentos do ano 2025, pois propuxo o Grupo Popular que se levase ao Parlamento a lei de imposto turístico de Galicia. Nos consideramos que globalmente aplicar unha taxa turística en Galicia non é preciso porque estamos nun momento de progresión do turismo galego onde non hai ningún problema que poda xenerar o turismo. Estamos medrando dun xeito obxectivo e aplicar unha taxa pois podería hasta ser prexudicial de xeito global en todo o territorio galego, pero sí o que se propón é que os concellos que irán aplicala, pois bueno, a Xunta de Galicia ten bonificados todos os tramos do imposto e quen pode aplicar un recargo pois é o concello, e así o están facendo xa os concellos de Santiago e a Coruña, desde o 29 de setembro e outro desde 1 de outubro. Nós estaremos moi expectantes a hora de ver como funciona este imposto e as dúas premisas que partían desta lei e que son fundamentais son, por un lado, que houvese diálogo coa cidadanía e cos representantes do sector turístico e que os ingresos pois tamén teñan un reparto exclusivo hacia un turismo máis sostible ou hacia
elementos que teñan que ver coa promoción do turismo das cidades nas que se implante a taxa, e de momento o que estamos vendo pois, é que ese diálogo non foi tan fondo como debería ser, porque as taxas están recurridas na xustiza tanto na Coruña como en Santiago, e veremos tamén como se distribúen pois, esa recaudación que se vai obter a través da taxa turística. Ve vostede de Vigo de facer un balance do número de peregrinos que percorren o camiño portugués da costa. Señor Merelles, podemos decir que o camiño de Santiago segue sendo un elemento tractor para a actividade turística económica que temos aquí en Galicia? Desde logo que sí, ademais diso, pois é o mellor escaparate que ten Galicia de cara á súa promoción internacional, non só a promoción turística do territorio, sino que penso que tamén como un escaparate para a promoción económica do territorio. E, por suposto, o camiño portugués e o camiño portugués da costa pois, son os camiños que máis están medrando, sobre todo o camiño portugués da costa, que medra un 20%, son xa máis de 150.000 os peregrinos que percorren os dous camiños, e hai que ter en conta que son tanto o portugués como o portugués da costa son camiños que atraen a un bo número de peregrinos estranxeiros que, como dicía antes, pois, bueno, ahora mismo son os que máis gastan, nomeadamente os norteamericanos, que son os primeiros peregrinos internacionais. E, señor Merelles, cando falamos de peregrinos, e por outro lado, taxa turística, sobre todo en Santiago de Compostela, parece como unha contradición. Os peregrinos de agora xa viaxan ou camiñan de outra maneira, como é? No, viaxan a pé como os de sempre. Hai que ter en conta que máis do 90% dos peregrinos fan o camiño de Santiago a pé e o resto pois en bicicleta e poucos a cabalo. Pero realmente son os mesmos, sí, sí. Falando de turismo internacional, señor Merelles, que lle parece a decisión de Ryanair de cancelar as súas operacións no aeroporto de Vigo e tamén en eliminar a súa base en Santiago? Hai alternativas, supoño, non? Pois nós estamos traballando xunto co Goberno Central e tamén cos concellos e outras institucións que representan o empresariado dentro do comité de rutas que está formado en Santiago de Compostela, en Galicia, para ver e tomar decisións sobre o tráfico aéreo no noso territorio, e tamén estamos traballando dentro dese apartado que se creou recentemente, pois, para tratar de buscar máis fluxos de compañías aéreas cara aos 3 aeroportos galegos. Hai que dicir que nós traballamos conxuntamente, pero que son os propietarios dos aeroportos pois son o Goberno Central. Ryanair argumentou en parte da súa decisión en que as taxas eran moi elevadas e que o Goberno Central non quería tocar as taxas, e, bueno, nós creemos que o Goberno pois, debería dar pasos para que os aeroportos regionais, sobre todo nas condicións nas que están os galegos, que son 3 aeroportos nunha liña recta de 150 km, cunha competencia de un aeroporto totalmente liberalizado a outros 150 km, pois creemos que temos unha situación especial que debería ser mirada dun xeito tamén especial por AENA, pero non obstante, todos estamos traballando para tratar de recuperar voos directos a mercados emisores que podan atraer turistas, ou tamén a hubs que poidan conectarnos co resto do mundo para atraer cada vez máis visitantes. O Turismo de Galicia traballa na desestacionalización, cada vez temos máis ocupación en meses que non son especialmente turísticos, e tamén na desconcentración en territorios que antes non eran turísticos e agora habitualmente pois soen ser, non, señor Merelles? Desde logo, ese é un traballo que levamos facendo desde hai moito tempo. Hai que ter en conta que Galicia non era un territorio especialmente ben posicionado no que ao turismo español
se refire, porque España concentraba un gran número de visitantes que o que buscaban era sol e praia, estar na praia con bo tempo e estar ao mellor neses establecementos, resorts e unha gastronomía ao mellor non tan especializada como a que temos en Galicia ou tan de calidade. Ben, nos observamos pois esa eiva que tiñamos e nos puxemos a traballar. E como traballamos? Pois buscando aqueles recursos que poderíamos poñer en valor, de xeito que poidésemos diversificar a oferta e tratar de atraer pois a un público distinto deste que habitualmente viña a España a facer sol e praia. Creo que eso o conseguimos. Un deses produtos pois pode ser o Camiño de Santiago, aínda que non hai que velo como un produto turístico. As peregrinacións a Santiago e o Camiño teñen outra dimensión que máis ampla que a estrictamente turística, pero foi un dos elementos que utilizamos. Esa diversificación nos permitiu poñer en valor pois a nosa gastronomía, festas, acontecementos históricos, si cabe, ou que nos identifican como galegos e o noso territorio e, en fin, logramos xerar un portfolio de produtos que ahora mesmo nos permiten atraer a visitantes pois ao longo de todo o ano. Podemos falar dos entroidos, podemos falar da posta en valor tamén de algunhas Semanas Santas, gastronomía de outono. Pois todos estes produtos fan posible que a actividade turística se poda estender ao longo de todo o ano e xa son os meses de febreiro, ano pasado, incluso abril e maio e despois tamén os de outono os que máis medran máis co verán. Eso é moi importante porque permite que a actividade turística e o emprego se estendan ao longo de todo o ano e ademais que outros territorios, como comentabas, que habitualmente non se benefician tanto da actividade turística, pois se poidan beneficiar. E teño que dicir que, segundo os datos de ocupación que manexamos, pois a provincia de Lugo é a que máis medra turísticamente en conxunto e hai pois comarcas como a de Celanova, en Ourense, ou a Terra Chá tamén en Lugo, que son comarcas do interior que son as que máis están medrando turísticamente. Se verelles, entonces, que sentido debemos de dar cando escoitamos falar do bono turístico? É dicir, para que, como, que pretenden facer? Sí, o bono turístico é un dos elementos que máis está contribuindo pois a esa desestacionalización. A verdad que foi un produto que xurdiu na pandemia, primeiro para o persoal vinculado coa sanidade, como premio ao seu esforzo, e o que buscaba era que houvese ocupación nos establecementos turísticos de Galicia que non había nos anos de pandemia, non? Foi un produto de éxito que se trasladou pois, bueno, a outras épocas nas que non había pandemia e agora mesmo pois se convertiu nun produto que moi importante para desestacionalizarnos. Desde a Xunta de Galicia facemos unha achega de 1 millón de euros, que son aproximadamente 16.000 bonos os que se poñen no mercado, e a cidadanía, pois, bueno, achega outro 1,5 millón. Son 2,5 millóns de euros que van inxectados directamente ao sector turístico. Temos que decir que este ano se venderon absolutamente os 16.600 bonos que puxemos en marcha no mes de xuño, a finais de xuño, vendéronse en 3 días e permite estar en establecementos turísticos galegos, ocupalos entre os meses de setembro e hasta o 25 de decembro pasado, o cual, pois, bueno, hai que ter en conta que a temporada baixa e, en certo modo, pois, ven a dinamizar certo turismo e tamén ven
a ampliar a ocupación turística dos establecementos. É un produto que realmente naceu nunha época de crise, por decirlo así, pero ahora se está a converter nun elemento importante para a desestacionalización. Préstaselle en Galicia atención ao que pode ser o turismo do inserso? Sí, desde logo que sí. Hai unha parte desde a Xunta de Galicia, concretamente a través do Departamento de Servicios Sociais, que traballa para e ten programas para que a xente, bueno, de máis idade pois poida tamén beneficiarse do turismo e de ter unhas vacacións saudables en establecementos, ocupando establecementos turísticos galegos. E aí tamén pois hai que referirse pois a esa dinamización que ten este tipo de turismo en canto ao que supón a oferta termal en Galicia, que non hai que esquecer que é unha das máis importantes de España. Todo ese apoio do turismo social ao desenvolvemento do termalismo pois tamén xera riqueza, e xera riqueza no interior, porque hai que ter en conta que os balnearios habitualmente están situados en territorios do interior e do eido rural. Ahora que fala vostede, señor Merelles, do interior, o rural galego ten moito potencial. Estáse aproveitando o suficiente o que ofrece? Sí, estamos traballando para que cada vez haxa máis oferta que poida ser atractiva no eido rural. Nos levamos moito tempo traballando un produto, por exemplo, que se chama outono gastronómico, pois levamos, vai facer 20 anos. É un produto que fundamentalmente combina a gastronomía cas estancias en establecementos de turismo rural e é un éxito todos os anos. Nos o balance económico que facemos é que se movilizaron, pois, bueno, nestes casi 20 anos máis de 6 millóns de euros no entorno rural. Este pode ser un exemplo, pero nós tamén traballamos a través dos xeodestinos e traballamos tamén ca Consellería de Medio Rural a través dos GDRs para dotar, por un lado, de infraestructura turística a aqueles concellos que non teñen moitos establecementos. Tamén os dotamos os apoiamos para que xeren produtos turísticos que poidan atraer pois máis visitantes, e creo que, bueno, eses datos que achegaba antes sobre como medraban comarcas como Celanova ou a Terra Chá, pois é importante e é unha mostra de que se está traballando hacia ese desenvolvemento do rural. A min comentaba o presidente da Diputación de Ourense, e o comenta públicamente, que o turismo está sendo tamén un instrumento importante para fixar poboación en territorios nos que un dos maiores problemas precisamente pois é a falta de poboación. Non sei se outras comunidades, pero aquí en Galicia, desde logo que podemos presumir que temos turismo para todo, gastronómico, interior, termal, náutico e agora o turismo de Nadal, que parece que está despuntando, non, señor Merelles? É o último a apuntarse a esta nova línea. Sí, habitualmente o Nadal en Galicia non era unha época onde existise unha importante demanda de visitantes. Nos levamos 10 anos aproximadamente promovendo un programa que leva por título Nadal en Galicia, no que aglutinamos pois precisamente toda esa oferta de beléns, de iluminacións, de mercados, e toda esa oferta cada vez vemos que atrae a máis xente, e tamén os meses de novembro, decembro, empezan a ser meses de elevada ocupación en Galicia. Estamos ás portas do Xacobeo 2027, me imagino que da Xunta se están traballando en elo, non, señor Merelles? Sí, recentemente o Consello da Xunta pois aprobou unha medida moi importante que un plan director para os patrocinios do Xacobeo 2027, e tamén traballamos no eido do Concejo Xacobeo para que en breve estén disponibles todas as medidas de desgravación as que poidan optar as empresas que queiran colaborar con nós.
hai que ter en conta que no Xacobeo 21-22 pois foron máis de 30 millóns de euros as achegas que conseguiu o Xacobeo de empresas privadas para o desenvolvemento deste acontecemento, e son os pasos máis urxentes que estamos dando, e tamén, pois, por suposto, estamos traballando en acontecementos que poidamos desenvolver dentro de un ano, prácticamente. Xemerelles, cando nos imos por aí, cando imos a Fitur, cando mostramos o noso turismo, a que sentidos máis acudimos? É dicir, o do mar é maravilloso para o oído, o silencio do monte, bueno, se non hai eólicos tamén, o tacto non sei, o olfato, bueno, aquí casi sempre temos un bo aire para respirar, non? Pero imos máis pola vista ou polo gusto, Xemerelles? Creo que é unha mestura das dúas cousas. Hai que ter en conta que a primeira motivación que ten quen nos visita para achegarse a Galicia é o contacto coa natureza. Probablemente a vista teña moita importancia, as panorámicas, todo este compendio de paisaxes, a paisaxe galega, pois é o elemento que máis valora quen nos visita, pero o segundo é a gastronomía, e a enogastronomía. Aí, pois, eu creo que a cousa está repartida, tanto entre a vista como o gusto. Creo que xa yo preguntamos o ano pasado, pero se tivese que elexir un punto en Galicia para pasar uns días de vacacións, de relax, que elixiría vostede? Non tire para a súa terra, para Ourense, que seguramente, non, Merelles? Bueno, é difícil porque elixir un punto en Galicia coa apetecible que é todo o territorio. Eu, que son do interior máis interior de Galicia, da comarca de Valdeorras, pois tírame. A verdad que a mí me tira moito o mar, e calquera lugar da costa desde Ribadeo ata Guarda, pois sería un lugar maravilloso para pasar. Outro dos grandes debates sería falar da masificación. De momento, Galicia non morrerá de éxito polo tema da masificación, señor Merelles, xa para ir rematando. Sí, a verdade é que eu opino que é un debate máis ficticio que real. Agora mesmo, nós con 8.300.000 visitantes ao longo do ano temos moita capacidade de crecemento. Estamos traballando para que haxa unha distribución, como falábamos antes, espacial e no tempo, para que o turismo se alongue durante todo o ano, pero non hai ningún atisbo de masificación, nin ninguna externalidade que poda xerar o turismo noutros lugares. Traballamos para que eso non suceda, e traballamos tamén para que naqueles lugares e naqueles momentos nos que hai, evidentemente, máis concentración de visitantes, pois os fluxos se poidan xestionar. Pero realmente en Galicia non existe ningún problema de masificación turística. Bueno, nos queda claro que aquí temos de todo en Galicia, non é necesario sair fora da nosa comunidade para disfrutar de todos estes encantos. Pois, Xosé Merelles, alguna cousa máis, Eloi? Pois darlle as gracias que estivera aquí este ratiño connosco, e que, bueno, que sigamos disfrutando nós tamén do noso turismo en Galicia, non? Que non só somos que veñen, sino que estamos tamén podemos movernos por esta maravilla que nos trouxo a natureza, verdad? Xosé Merelles, director de Turismo de Galicia, moitísimas grazas por achegarse a nosos estudos. Moitísimas grazas e feliz ano. Feliz ano, grazas a vos. Graciñas.